Moi ben, empezamos esta feira Festa da Pepa Loba este ano, unha vez máis, por fin, con ganas, con moita ilusión, con moito ánimo e con moitas novidades. E disto imos falar precisamente. Sí. Bueno, todos sabedes xa, polo que se viu o mellor... Bueno, de momento ainda non se ve nada que estamos presentando, non? Pero a feira vai dende o día 9 ao 11, 9, 10 e 11, son tres días intensivos de feira, e comeza nesta ocasión, pois, mantendo o que xa había, que era unha festa de artesanía, pero agora, nesta ocasión, amplíase a festa a dúas especialidades máis, que son, ademais, bastante atractivas. Por unha banda, temos un mercado tradicional de cercanías, con produtos da tempada, e por outra banda, temos un mercado de arte, basicamente local.